Votaron a sorte se tocou un amigo. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Dixemo a rata, vai, eu non quería ir. Digo a verdade, pero cando a rata decía vai, había que ir. O rato estaba tolo, segundo a miña nai, pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado e de mala lei. Vai, dixo outra vez, e fun. A casa de Don Domingo quedaba lonxe, algo así como 2 kilómetros. Tiven que dar un rodeo para non pasar por diante da zapatería do meu pai. Pensei, escapo para a casa e xa está. Pero quero ir medo. Ademais, ia calor e na casa no verán non se paraba coas moscas. Salo, salo, asómate. Que queres? Sube e falamos. Hola, que rato está chiflando. Non me apetece agora, estou ocupado. Anda, ben, que está próxima a unha boleta para a tua colección. Veña, vamos. Hay que hacer que sufra, vamos a desangrarlo como un porco. Hay que matarlo. No, tenemos que dar un plan señalado para que no manchemos a nuestras propias manos. Ya tengo un plan. Calde. Vamos a hacer que, que Rafaela mate a Azaro. Y si no quiere, os matamos a los dos. Vamos a darle. ¿Qué quieres, Brad? ¿Dónde están los dos de ella? ¿Qué? ¿Quieres volver a ver? ¡Andando, chico! ¡Yo! ¡Coña! ¡Ya las puertas se ponen algo así! ¡Ahora sí que vas a sufrir! ¡Coña, coña! ¡Eo, pao! ¡Atao, atao! ¡No tienes miedo! ¡Y sale el pao! ¡Tien las manos y no vueltas para allá! ¡Si no me paras, matamos! ¡Morirás entre terrible sufrimiento! ¡Por favor! ¡Vale! ¡Que me lo podéis luche! ¡Ey! ¡Rafa, deja tú! ¿Qué tienes? ¿Te tocó sortes? No. ¿Mata? No. Mira a Rafa, que te tocó sortes, ¿eh? Pero que no quiero. Mira a Rafa, que te vimos a matar a ti. Que no quiero. Matamos, ¿eh? Mira a Rafa, no me hinchas. Pero que no quiero. Mira a Rafa con toda tu madre. Botamos a sortes e tocou a mí. Quixen fuxir ou tirarme ao río. Pero Rata mirou-me así. Como ele mira, e collín o bimbio. Eu non quería, diga a verdade. Dixenlle ao señor aquel, pero non me fixeron caso. Tamén lle dixen que fora por sortes, que me tocara a min, pero non me escoitou. Fala un vídeo inferno en tan calei. Agora estou neste colexio. Aquí levo un ano. É primavera e non podo sair. Ao mellor saio para xullo. Onte levaronme á sala de castigos. Din que non se pode andar sós, que hai que xogar. Podo andar de dous en dous. A puta que os pariu a todos. Eu quero andar só para pensar. A mí non me gusta xogar ao fútbol nin ao frontón. Gústame xogar no lavabo. E non se pode. Está prohibido. Pero polas noites, cando todos dormen, érgome e vou aos lavabos e xogo a guerra. Polo día collo moscas e gárdeas nunha caixa de mistos. Pola noite, meto as moscas na pileta e ábrolles a villa, fuguiña pouco. As moscas soben, foxen pola pileta en riba, pero eu doulles para baixo. E afogan. É a guerra. Afogan pouco a pouco. É o xogo da guerra. Un día colléronme e leváronme á sala de castigos. E chamáronme marrán, por andar coas moscas nas mans. E que? Se non fose pola guerra, producía de noxo. No inverno, como non había moscas, xogaba cos cachiños de papel, pero non é tan bonito. Para xullo, din que saio. O rata ao mellor pensa que me esquecín,
Está chevo. Ai, rata. Está chevo. Ei, no arranxar ben arranxado. Ela pensar que somos amigos. Está chevo. Ai, rata. Ves o río? El ben, que lle gusta moito. Xogamos aos submarinos? El xoga, que lle gusta moito xogar aos submarinos. Primeiro paso eu. Paso dúas ou tres veces. Despois que pase el. Eu escarránchome e el pasa por debaixo da auga, entre as miñas pernas. E así dúas ou tres veces, para que se confíe. Pouquiño a pouquiño, pase niño. E entón, ala, cando pase, pecho as pernas e queda preso polo pescozo. Pouquiño a pouco, pase niño, como as moscas da pileta.